Carmucha, unha mantilla feita por ti, como esta moi semellante, a que máis chegou? A reina. A Raíña Leticia. A reina Leticia, sí. O que nunca pensei na miña vida. Unha pregunta, isto como se pon, Carmucha? Depende, tanto e podes poñer por aquí, podes facer un jersey, podes facer o que queiras, non? E a ti como che gustaría que o luza a Raíña Leticia? Para destacar o dibujo, mas o diseño ten que poñer o rojo ou blanco. Como estades de orgullosos, non, con Carmucha? Orgullosísimos, máis que nada por destacar tamén o papel principal das mulleres aquí, do rural. Que tal levas a fama, Carmucha? Leva la mar de ben. Ahora estás acostumbrada a prensa, eh? Xa me quita puesto. Xa te sacan impuesto. Da realeza, da realeza non somos, pero tamén campamos, ou que? Estás chulísima, quédate co jersey, este maravilloso. Ti como recibiches a noticia cando dixeron, pois mira, aí vai unha mantilla feita por tua nai que acaba, pois, nunha raíña? Flipei. E a ti te che feito algo así tamén para ti? Sí, pareos para la playa, todo top, todo moderno, lo que le pidas. Bolso. Vales para todo, Carmucha. É bonita, É bonita, claro que é bonita. Dices Mais que- feita man. Por iso. Agora, por unha famosa. Como acabou esta mantilla nas más da raíña? Pois mira, que fixemos un mercadillo solidario, adquiriu unha persona pouquiño máis da política, un pouquiño máis rango que nós, e co Día das Forzas Armadas, pois foi a entregar a Reina Leticia. Loli, ti foches quen lle entregou a raíña o mantón, a mantilla, pois, da nosa protagonista. Pois a reacción foi, a verdade, moi boa. Ela, en canto viu, apreciouse que era algo feito a man. Eu lle expliquei. E lle expliquei tamén que se facía aquí. Menudo revuelo con todo isto aquí para os veciños, Non te imaginas ti? Ven bailar Carmiña, Carmiña, Carmucha. Ven bailar Carmiña, Carmiña, Carmela. Emociona moito. Vas a un pueblo pequeniño que non ten moitos habitantes, que somos poucos. Emociona, emociona. Isto é exemplo de que hai mulleres, hai persoas, pero hai mulleres no rural que fan cousas increíbles e non o Que saben. non teñen voz ni moto, non teñen... Non o saben. Non saben, non? Non saben, non?